Patri é a nosa mestra de plantas silvestres. Boas, que tal estades? O sea, aquí estou buscando porque anda a cedera media agachada. A cedera en castelán, a ceda en galego. Como a distinguimos? A distinguimos porque a ceda ten un saborciño así como vinagreiro, como a limón, moi rico. Ademais, ten así como esta formiña de lanza, como punta de flecha. E iso fai que a distingamos. Cortamos un cachiño, probamos, e sabe a limonciño, sabe a vinagriño e a ceda, porque non a podedes confundir con estas que se parecen ás calas, cos aros, que son unhas plantas de ornamentais. Esas sí que son coas que hai que ter sempre moito cuidado, coas plantas de xardín. O aro, se ti probaras un pouquiño, ten como cristales, nun segundiño notas como que te corta, como que hai cristales. Por eso é moi importante coñecer ben o que comemos. A ceda, rumex acetosa. E que imos facer hoxe coa ceda? Pois unha fillo, as verdes que están boísimas. Así que toma de nota. Moi ben, Patri, imos entón probar a facer estas filloas verdes da ceda. Imos precisar 10 follas da ceda, 2 ovos, 100 gramos de fariña, unha cullerada de azucre, unha chisca de sal, 100 gramos de leite, 100 gramos de auga, aceite e un pincel. Imos entón coa receta das filloas silvestres de aceda. E por que filloas verdes? Porque estábamos nun curso de plantas silvestres e cuadrou que era entroido. Entón me decían, ai pois, ben podías facernos unha receta de algún postre. Non pedían receta, pedían directamente postre. Ben podías facernos algún postre de entroido. Entón puxen a dar voltas e dicen, pois veña, vamos facer unhas filloas verdes que seguro que quedan chulísimas. E nada, aí está, dendesa, todos os entroidos, filloas verdes. Imos entón coas follas. Así que, cantas lle metemos? Pois iso vai ser o gusto. Unhas 9, 10. Se logo decides, va, pois podíamos meterle máis. Ampliades, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E o que facemos é, metemos no vaso da batidora a auga. Como se foramos a facer un zumo de planta, cortamos un pouquiño pa que colla ben a batidora. E agora, unha vez que están botadas, batemos para darlle esa corciña verde e todas as propiedades. Imos aló. Listo. E agora nada. Xa temos o noso zumo verdeciño e seguir incorporando ingredientes, vale? Os ovos imos abrilos, como a sempre, nun pratiño aparte, porque son da casa. Aí vai. Neste caso non son das miñas galiñas, porque entrou o zorro. Así que nada, ando por aí pedindolle ovos ás veciñas. Gracias, Tina, que estás deixando sempre ovos. Ela encantada de que lle vai a buscar os ovos, pero a min dame un pouco de rabia ir a pedir tantos anos con galiñas e ahora. Así que nada, imos aló. Seguinte, metemos o leite. E antes de que me esqueza, vou botar o sal, porque o sal dálle un puntiño moi rico a todo dulce. Ahí. Un e un pouquiño máis sempre. Aí vai, listo. A fariña. Aí, con esta xa, aí. Eu antes volví a metola a tamizar a fariña, pero ahora doxe coa batidora e quedan perfectas, así que non vos volvades moi tolos. E agora o azucre. Ai que non lle bota nada azúcar aquí. A mí me parece que lle queda moi ben unha cucharadiña de azúcar. Aí vai. Listo, xa temos todos os ingredientes. E agora, media horiña repousando na neveira. Pero bueno, eu ás veces teño moita prisa e a saco antes e sale moi ben, así que nada, vos ide probando.
Pois xa estiveron media horiña reposando, e entón xa está máis espesiño. E agora só queda facelas. Non vos riades, porque a primeira sempre sae mal. A ver que pasa. Imos aló. Sabemos que está feita cando empeza como a facer globiños. Aí, a ver, aí está, volta. Pois non se pegou. Aí está, primeiriña filloa verde, mirade que boa pinta. E así todo seguido, botamos un pouquiño de azucre entre filloa a filloa e xa verdes que rico. Aí vai, entón, un pouquiño de azucre, se queredes, claro. Aí vai, listo, e a por outra. Por se fora pouco do bonita que e do rica que está, é un aporte enorme de vitamina C, boísimo en época de resfriado. Vou mirala, non vai a ser que se nos queime. Volta. Non se pegou outra vez, esta estaba clara. Mira de que pinta, esta podedes levala a un concurso de filloas dentroido, eh? Aí vai. Segunda boísima. Vou apoiar aquí mentres pa que non se queime un pouquiño de azucre. E máis, pois máis larpons. Pois aquí as temos, unhas preciosas filloas verdes de aceda. E ata aquí a lección de hoxe. Espero que as fagades polo menos no entroido. Que non se che peguen as filloas xa é un logro, Patri. Imos repasar como se fan estas filloas de aceda. Primeiro mesturamos as 10 follas da seda nos 100 gramos de auga e batemos para facer un zume verde. Despois incorporamos os ovos, o leite, un chisco de sal, a fariña e finalmente o azucre. Unha culleradiña chega. Batemos e deixamos a refriar a masa uns 30 minutos na neveira. Se tedes moita ansia, botad a masa directamente na tixola, moi quente, iso sí, para que non se vos pegue. Cando se despegue polas beiras, dámoslle a volta. Retiramos e botamos azucre a gusto. E filloas da seda feitas para o entroido ou para calquera época do ano.